Esta semana, no podcast Galicia Calidade, temos a dobre campeona olímpica, unha lenda do deporte. Temos a Susana Rodríguez Gacio. E por se non o sabedes, ademais de campeona, é fisio e é médica. Hola, Susana, que tal? Hola, que tal? Oye, moita gracia. Bueno, encantada, pero estou nerviosa porque esta é unha entrevista calquera. Pues se estás nerviosa ti por esto, ven para aquí. Se estás nerviosa por esto, Bueno, entón, coas que tes pasado xa, é un xornalista diferente. ti saliste na revista Time, como vos podes estar No, bueno, nerviosa por esto. Bueno, moitísimas gracias, de verdad. nada de nada. Susana, a ver, doble campeona olímpica, dúas carreiras que tes, mediciño unha delas, fisio a outra, non? Sí, Como faz para non cansarte, para ter tanta enerxía, para poder facer todo e facelo ben, polo menos a faceta pública que vemos túa, a impresión que dá é que o faz moi ben. penso que vai no carácter, dunha banda que son unha persona moi curiosa, con intereses moi diversos, que non me canso de afrontar pois, novos retos, novos coñecementos, aínda que sexan igual de sectores que non son o meu, e despois, cando tes obxectivos e metas moi potentes, realmente o esforzo que podemos facer vai moito máis alá do que nos queremos. Non unha mala definición, do que hai que facer, o que pode facer cada un. Mira, supoño que cando empezaches de nena, porque bastante de nena empezaches, non, a facer deporte, despois é unha cousa que che leí nalgúna entrevista da terraza da túa casa, que facías ali unhas olimpiadas, sí. non? Ahora conseguiches un montón de cousas, pero ainda podes conseguir moito, ainda tes percorrido. Cal é a seguinte meta que tes? A inmediata e un pouco máis alá? Bueno, por así decirlo, eu ahora mismo estou na recta final da miña carreira deportiva, eso é algo que... Bueno, cando estimas así que che poden quedar ao altísimo nivel? Bueno, eu teño unha folla de ruta clara. Xa tes planificado? Sí, creo que isto é algo do Pero que... eso fan as persoas moi competitivas, que Bueno, queren estar ben sempre, mentras estén, queren estar moi ben. Eu, algo do que se fala moi pouco, pero creo que a retirada dun deportista de alto nivel é algo que se ten que traballar e planificar con antelación. Obviamente creo que é un tránsito que é máis sinxelo pois cando fora do deporte temos outros intereses, pero creo que aínda así é un momento que ten que ser difícil porque a vida cambia moito, non? Entón, a miña idea é retirarme no ano 2028. No 2028? Sí, dentro de 2 anos. Sí, no campeonato facer os Xogos Paralímpicos dos Ángeles 2028 e despois o Mundial dese ano que é en Nova Zelanda, que esa fose a miña última carreira, digamos que do triatlón profesional, porque eu fixen o primeiro Mundial no ano 2012 en Auckland e de alguna maneira sería como pechar o círculo. 12, 22, 16 anos. 16 anos. O altísimo nivel. Sí, dice pronto. E máis triatlón. Pasa rápido, pero entre medias acontecen... Cantos kilómetros e cantas horas terás aí? Eu ainda che vin algún, non te acordas alguna vez que iba eu correndo e pasabas ti en bicicleta ali pola carretera que vai de Bayona a Oia. De Bayona a Oia, efectivamente. Ainda temos pendiente a saída de bici. Efectivamente, pero eso... Home, a mí me gustaría antes de que te retiraras, pero senón a min váleme perfectamente igual, porque, bueno, podesme ganar 200.000 veces, pero, bueno, sería un honor. Eso de retirarse, de saber retirarse a tempo, é moi importante. Na política pasa o mesmo, e ademais, cando pasan cousas todos os días tan deprisa, saber frenar pouco a pouco para que a parada sexa aceptable e sostible, como decías antes, non é sinxelo. Eu creo que na vida, de logo, eu estou pensando na política, no deporte, o nivel que estás ti, seguro que é así tamén. A min gustaríame retirarme cando eu decida, non? Que non sexa pois ninguna lesión, que, bueno, é algo que pode pasar, ninguén estamos libres. Eu este ano pois pasei por un inverno moi complicado, é unha ciruxía, non o tiña nos meus plans, entonces, bueno, non sabemos o que vai acontecer, pero para min gustaríame poder retirarme estando en pleno rendemento e que eu diga, bueno, pois hasta aquí, que mire para atrás e me sinta en paz e realizada, que eso xa é o que sinto ahora mismo, porque miro cara atrás vamos,
pois todo o que teño vivido supera con moitísimas creces o que pois en desamais podería ter soñado, imaginado, vamos, o sea, pareceme todo vivido unha auténtica locura. E que agora, mira, agora que falamos de deporte, tanto deporte espectáculo que hai, acabamos de verlo a final do Mundial, os mundiais, o que son de espectáculo, pois son as Olimpiadas. Eu creo que deporte, cando falamos, no? Cando estamos esperando esta entrevista, que escribímonos, no? Que eu te decía que para min, ademais, dende hai moitísimo tempo, a medalla de Castelao, que non foi moito tempo, e que representas unha serie de valores unidos ao deporte, pero unidos a moitísimas cousas, capacidade de superación, esforzo, éxitos, espectáculo tamén, porque, oye, verte gañar como te vimos ganar nas competicións de máis altísimo nivel, eso é un espectáculo tamén moi grande, pero eu non sei, transmites para todo o mundo, non? Para os que nos gusta o deporte, non? Capacidade de superación, pero tamén disfrutar, ¿no? Porque vese que estás disfrutando, que para min é a combinación perfecta, ¿no? Esa mensaxe que non todos os deportistas, aínda que sexan gañadores, na miña opinión, son capaces de transmitir, ¿no? Ás veces parece que o fan nada máis que para eles, nada máis que para dentro, nada máis un pouco, entre comillas, por egoísmo. Eu creo que tires todo o contrario, e eu o que percibo cando che veso competir, e cando che veso entrevistas, e agora mesmo tamén. Bueno, a min, para min o triatlón é unha paixón. O sea, a min o triatlón ou calquera modalidade deportiva, eu, ante todo, e aínda que ahora é o meu traballo, bueno, pois vivo deso, pero eu disfruto, paso ben, eu vou a adestrar, e obviamente fisicamente pois as cousas poñense tensas, pero eu estou disfrutando e prefiro estar facendo eso que facendo calquera outra cousa. Despois teño a sorte de ter arredor un gran equipo, entonces eso tamén fai que o fagas con gusto. Ahora mismo, pois, Sara, que é a miña guía de competición, é unha persona que temos xusto a mesma idade, unha maneira moi similar de comprender o deporte, as dúas somos competitivas, que eso que ten que estar moi entrenada para seguir o ritmo tamén. Sí, sí. E tamén o vive totalmente. A xente nos ve e dicen, carai, que tedes 38 anos, vésevos de ilusión como os junior ou máis. O sea, canta xente tes, o sea, no teu equipo co que tens que entrenar cada día? Bueno, eu teño o meu adestrador, que é Luis Piña, do ano 2013, digamos que, bueno, pois é a persona que... Desde o ano 2013, de hecho vos resultados, non hai por que cambiarlo, non? Que me moldeou e me construiu como deportista e tamén me axudou moito a nivel persoal e, ademais, puido e soubo adaptar o traballo as diferentes circunstancias pois que fomos vivindo, non? Pois estar eu estudiando medicina aquí en Santiago, ir e vir moito a Vigo para adestrar, cando estuve facendo a especialidade, cando estuve agora xa pois traballando no Sergas, agora que só me estou dedicando ao triatlón. En cada etapa el soubo facer a mellor planificación para que o día máis importante do ano, mellor ou peor, pero chegase no meu mellor momento desa tempada, non? Despois, bueno, pois teño unha fisioterapeuta, un equipo co que fago que é o traballo de preparación física, que este ano, pois, especialmente coa lesión, me teñen axudado moito. María Martínez, que é a miña psicóloga deportiva. Sara... Os psicólogos son cada vez máis importantes na alta competición. Sí, brutal. Sara, a miña guía de competición, e despois teño un grupo de rapaces de Vigo e arredores que, bueno, pues, os fun coñecendo ao longo da miña carreira deportiva, que bueno, é un grupiño que nos chamamos os sarcófagos. Os sarcófagos? Sí, son os meus guías. Por qué? Bueno, porque... Si se pode saber. Claro, non, porque eles dicen que pouco a pouco que os vou mandando por sarcófago, que vou poñendo a cousa cada vez... Vas liquidando a uns e parecenche outros, non? Claro, é que pois, necesitamos a veces ir incorporando a outros. Bueno, a cousa acabou así. Bueno, os domingos facíamos sempre un adestramento de transición de bici carreira ali na zona de Baiona. Empezamos a chamarlle ao grupo de WhatsApp Sarcófago Sundays, porque era os domingos. O entreno pois, era de acabar, o sea, era de facer a tope, non? Entonces acabou se chamando así, non? Bueno, pois despois patrocinadores e demais, sobre todo, bueno, a miña familia, non? Porque ao final a familia
De eso te quería decir. É trascendental. A tua familia, ¿no? Porque, oye, chegar o que chegaches ti, dúas carreiras, que importancia tivo a túa familia? Eu creo que sempre ten, ¿no? Cando as cousas, cando tes moito esforzo, sentes unha familia que te apoia, eu soño que os teus pais, a tua irmán, ¿no? Moi importante, sí, o sea, entrevista. Decisivo. Que tempo vos levades entre... A miña irmá me seu 2 anos prácticamente xustos. Quen é a máis nova? Eu son a máis nova, ela ten 2 anos máis. Para min sempre foi... Eu sempre, cando me preguntan polo meu referente como deportista, digo, mira, e a mí hai moitos deportistas os que admiro, pero a miña referencia de nena foi miña irmá, porque eu sempre quería, digamos que ir dando os pasos que daba ela, non? E meus pais, pois que de algún xeito, bueno, eles, miña nai era mestra en Galicia, no ensino público, meu pai traballou como anestesista, os dous están xubilados agora, eles os dous son de dúas aldeas de Lugo, veñen pois de familia que tivo que traballar moito para ir atopando o seu camiño, non? Entonces nós medramos na cultura de que as cousas que se queren acadar implican esforzo, disciplina, que esa é a única receta que hai para acadalas, non? A min eso sempre na casa mo deixaron moi claro. O feito de ter unha discapacidade non supuxo nunca unha xustificación para eu pois non intentar ou non facer, ou que nunca fose unha excusa. Algunha vez que o intentei non colou. Bueno, pois eu se é importante para calquera, pois para unha persoa con discapacidade máis, porque ao final, pois mesmo para desplazarse, aínda a día de hoxe eu teño que levar o tándem a arreglar o mecánico, pois dependo de alguén que me axude con todo eso, non? E eles non fixeron deporte na súa vida, nin tuveron este tipo de oportunidades que temos hoxe en día, porque era outra época. Pero supoño que ese trato de igual a igual, ¿no? Por exemplo, entre as túas irmáns e tus pais, supoño que eso ao final axuda, ¿no? Capacidade de superación e ao final explica un pouco, ¿no? As metas as que chegaches. Sí, totalmente. O sea, eu síntome afortunada porque, pois sempre, é verdade que pois tivemos opcións, non? De ter, pois, oportunidades en certas cousas, é verdade, pero eu miro cara atrás e creo que pois a primeira e máis importante educación que nos recibimos é a dos referentes que temos na casa, non? E despois a escola fai moitísimo, é moi importante, pero os nosos primeiros referentes son os da familia. Entonces, neste caso, eu creo que teño sido moi afortunada. Moita xente me pregunta cal foi o meu mellor momento da carreira deportiva, non? Porque, pois, ao final, estás no podio dunhos xogos, recibes unha medalla de ouro que, pois, é o soño máis grande que podes ter cando te dedicas a unha modalidade olímpica ou paralímpica, pois escoitar o himno, todo eso é super potente, ou cruzar unha liña de meta, pero para mí o meu mellor momento foi nos Xogos de París, na última volta de carreira a pé, que Sara, a miña guía, avisoume cando estaba pasando por diante de miña familia e dos sarcófagos que estaban ali. Saiu na televisión, eso tamén. Sí, para que os saludase. Para min, o feito de que puideran vivir e disfrutar e compartir ese momento foi o mellor, porque ao final sen todos eles eso non tería sido posible. Mira, unha pregunta. En que nos equivocamos ou que podíamos facer mellor agora de tratar no día a día as persoas con discapacidade? Xa non che digo as persoas con discapacidade que ademais facedes deporte de élite e o altísimo nivel, digo en xeral, non? Creo que por aí hai que empezar. Para min o máis fundamental é a actitude que nos podemos amosar ante calquera persoa que ten algo diferente ao que nos coñecemos, non? Moitas veces eu creo que hai
situacións de barreiras que son puramente pois de descoñecemento, de medo, de non sei como lle vou a falar, porque a ver se non vou a ser correcto, pois por exemplo, as persoas con discapacidade visual, cando falo contigo podo empregar o verbo ver? Pois claro, o sea, Ti eres a primeira que empregas. Claro, eu son a primeira que o emprego. Moitas veces o que non coñecemos nos dá pois respeto ou medo, non? Entonces creo que o primeiro é a actitude de estar dispostos a coñecer unha realidade que é diferente á nosa. Creo que eso é o básico. Despois, pois sí, pois en cada eido pois fan falta pois materiais, recursos, etc. Pero o máis básico é o que pode cambiar as cousas para ben ou para mal, é a actitude das persoas. Pero por eso creo que é moi importante o que che decía antes, ¿no? que pues, o papel que cumpres, que consigas o que conseguiches e o que che queda por conseguir, ¿no? que parece que faz fácil o que é dificilísimo, o que che decía que para min unha cousa que admiro moitísimo, ¿no? E que axuda a romper esas barreiras que a veces temos, ¿no? Que pensamos que as persoas con discapacidade hai que tratalas con máis prevención ou o políticamente correcto, que si é para todo o mundo. O sea, non, eu creo que romper esas barreiras e ver a persoas como ti, eso creo que fai moito. Non polas persoas con discapacidade, que supoño que tamén, sino sobre todo por toda a xente en xeral, que vexa que esas actitudes non teñen, porque sodes persoas en moitos casos, eu te dou exemplo que conseguides moitísimo máis que as persoas que non teñen ou non temos unha discapacidade. Por tanto, eu alegro-me moitísimo, de verdade, ese exemplo que das é moi emocionante verte si en París, en fin, non cho decir a emoción, porque ti viviche en primeira persona, falabas antes do himno e que che vou a contar, non supoño que cada vez que o revives ten que ser unha pasada, É potente, sí. Eso de compatibilizar, non ter que competir todos estes anos que estiveches e ao mesmo tempo chegar a unha carreira. Hai moitísima xente que se ten que facer unha... Bueno, xa che digo, ser triatleta de élite, se hai que dedicarse solo a iso, se hai un esforzo enorme, se hai que sacar 2 carreiras, medicina e fisio, un esforzo enorme, facer toda vez é unha auténtica pasada. Explícame como esa organización do tempo tamén, e si, supoño, decías, ¿no? Seguirás vinculado ao deporte toda a tua vida, supoño que despois de todos estes anos, os que están no deporte, non o deixan normalmente, non o deixades, non? No. Pero supoño que xa te orientarás máis a medicina, non? Bueno, Non sei que tes pensado facer. Se a día de hoxe alguén me dice que me gustaría facer, o certo é que, bueno, pois mirando para atrás, non, pois a vida que teño levado durante tantos anos, gustaríame poder ter unha actividade a nivel laboral que me permitise seguir aunando esas 2 cuestións, non? Poder aproveitar toda a experiencia e aprendizaxe do deporte, especialmente o deporte para persoas con discapacidade, e tamén poder aproveitar pois a miña formación como médica. Este ano, bueno, pois estiven aproveitando, bueno, a excedencia para facer un máster de medicina deportiva. Gustaríame poder tirar por aí, pero bueno... Temas de rehabilitación tamén, non? Supoño. Sí, eu son especialista... Creo que faz un pouco ahora, non? Eu son especialista en medicina física de rehabilitación, sí. E a especialidade que fixen aquí en Santiago, estiven a traballar no Complexo Hospitalario Universitario de Vigo os últimos 3 anos, pero bueno, gustaríame poder vincular ambas as 2 cousas no meu traballo, no meu día a día, porque ao final é o que me gusta. O ter compatibilizado todo, a mí non me gusta falar de renuncias, porque sempre que na vida eleximos un camiño, sí, deixamos de facer outro, non? Pero sí que é verdade que eu durante moitos anos tiven unha vida pois estrita hasta o límite para poder levar a cabo todo o que tiña entre mans, non? Entonces gustaríame que aquelo no que traballe pois sexa algo que
que me faga disfrutar e que teña paixón por eso como teño actualmente polo que fago. Nestes últimos 15 anos da tua vida, non? Onde estiveches a tope, estudos, competición de alto nivel, cantos estiveches na casa en Vigo, de media cada ano? Bueno, non, bastantes, sí, porque, bueno, eu durante os anos de medicina sí que estaba aquí en Santiago prácticamente a diario, pero despois xa durante a especialidade, segundo se iban achegando os Xogos Paralímpicos de Tokio, e viña moito a Vigo, porque ao final o grupo de os guías e meu adestrador estaban ali. Claro, Entón, bueno, pois estaba moito a ir e vir, non? Despois, bueno, xa tiven a plaza ali, e polo tanto, pois estiven en Vigo. E países cantos visitarías estes anos? Non sei, uns cuantos. Gústame moito... Os 5 continentes, supoño, non? Sí, gústame moito a min viaxar, coñecer outros lugares, outras culturas. É verdade que nas viaxes de deporte pois é como cando un viaxa de traballo, non coñece... Levante dun sitio a outro, do sitio onde tens que entrenar a competir, non? O hotel. Aparte, nos somos os deportistas de alto nivel bastante cuadriculados, entón, pois eu igual vou a competir todos os anos a Yokohama e se coñezo un restaurante que me vai ben, pois volvo ao mesmo sitio, ao mesmo supermercado, ao mesmo hotel. Estiven 8 veces en Xapón, pero de Xapón non coñezo nada, o sea, é así. O mesmo restaurante, o mesmo hotel, o mesmo supermercado. Sí. Bueno, pero eso nas viaxes de traballo faise moito, eu tamén o fago un pouco. Sí, pero sí que no futuro me gustaría poder, bueno, pues seguir coñecendo lugares, pero xa, pues, desde o punto de lecer un pouco máis. Mira, apoio para os deportistas con discapacidade en xeral e os de élite, crees que hai dabondo, podía haber máis? Tamén che digo unha cousa, o ano que ven, que ano Xacobeo 27, a min gustaríame que o Xacobeo ten que ser moito máis que tamén concertos e música e cultura, pero tamén ten que ser deporte e aproveitar para impulsar un poquinho máis, hai un poquinho máis de recursos, as cousas que parece que necesitan ese pequeno empurrón e que son marca Galicia tamén. Ti entrando en París ali triunfante, eres marca Galicia absolutamente, e iso tamén nos interesa moito, Bueno, eu creo que o deporte... En Los Ángeles, que chego a decir? A ver, o deporte galego, bueno, temos a sorte de ter hoxe en día compañeiros e compañeiras de diferentes modalidades en activo, cun rendemento espectacular, bueno, pues con exemplos xa a nivel tamén persoal incribles. No pasado, pois se me vou a miña modalidade no triatlón, pois Iván Raña e Javier Gómez Noya mismamente son galegos, entonces, bueno, pois temos grandes referentes que creo que ademais van moito máis alá pois dos resultados deportivos que poidamos ter. Creo que, bueno, na nosa comunidade autónoma temos aspectos moi positivos e que nos poñen por diante de outros lugares dende hai tempo, que como por exemplo pois ter igualado o deporte olímpico e paralímpico. Isto ocurre a nivel autonómico, a nivel provincial e a nivel dos concellos. Entonces, bueno, creo que algo que aquí somos exemplo, que en outros lugares de España pois aínda non existe ese concepto, non? Galicia, por exemplo, conseguimos que os deportistas de apoio, os deportistas con discapacidade tamén sexan considerados como deportistas. Bueno, obviamente, como deportistas de alto nivel nunca vamos a estar conformes, sempre vamos a querer facer pois propostas que sirvan para seguir dando pasos ao fronte, que dunha terra que ao mellor non temos tanto número de habitantes, pero despois chegan os Xogos Paralímpicos ou os Xogos Olímpicos, temos moi bons resultados. Arrasamos, é certo. Sí. É certo. 3 preguntas para acabar, Susana, non son as de estilo broncano, non sei se son máis sincelas ou eu o que che pido, como toda entrevista, que de xeito espontáneo, totalmente sincero, que se che pase pola cabeza e o que sintas, bonas... Isto é un peligro, disparar, por suposto, pero seguro que sabes salir vender. Bueno, son sincelas, pero creo que son moi indicativas para pechar o que eu creo que se eches, na miña opinión, unha entrevista redonda. Eu tampouco esperaba menos, Bueno. A primeira,
Ahora que falamos tanto da marca Galicia Calidade, que estamos intentando decir, a xente identifica moito Galicia Calidade con, bueno, pois, co que é tamén, no? Alimentos, paisaxes, pero é moito máis, no? É todo que se fai ben e todo que nos identifica fora, no? Como xente que fai as cousas moi ben. Entón, se ti tiveras que decir unha cousa que hai en Galicia que exportarías porque vai ter éxito seguro, o sea, isto é Galicia Calidade, o poño nun sitio e a xente vai no querer sí ou sí, que sería? Podes pensalo, isto aquí non, como non é un falso directo, podes pensar. Pois para min o Galicia Calidade poder vivir e desenvolverse aquí, o sea, é algo que é inexportable, hai que vivilo para poder experimentalo. Pois. O sea, podemos exportar moito, pero o aquí e o agora é o que fai que para min esta terra, e canto máis viaxo, máis o penso, sexa o auténtico paraíso. É que eu penso que estamos máis de moda, e cada vez máis xente tira para aquí, a que sí? Sí, sí, cada vez máis, sí. Segunda pregunta, está moi amplia, pero que é ser feliz ou estar feliz para ti? Estar preto da xente que quero e que me quere. Non fai falta máis. Son persoas, o sea, para mí a felicidade é estar coas persoas que quero. Perfecto. Entonces, o mellor xa me contestaches, perdón, a terceira coa segunda, non? Imagínate, chiscas os dedos, apareces coa xente que ti decidas no lugar que ti decidas. Tes que quedar aí un tempo, chiscas, onde vas e con quen? Calquera sitio do mundo e calquera persoa do mundo tamén, Podes volver despois, volvendo a chiscar. Bueno, esta é moi difícil porque ao final... Esta é para pillar ao final. Sí, pois temos xente que está, outra que estivo e que pois por circunstancias xa non está, entonces eu os momentos máis felices aos que me transportaría serían pois da miña infancia na nosa aldea que está cerca de Mondoñedo, pois estando pois meus pais, meus abuelos, meus primos, meus tíos, eu fui moi feliz aí e creo que foi algo que tamén me fixo pois ser quen son. O sea, en Mondoñedo e con todo o mundo que queres e quixeches, non está mal, Sí. Non está mal, pois ojalá pudera haber esa maxia. A mí probablemente me gustaría algo moi parecido en Mondoñedo, non? Bueno, a raíces noutro sitio, claro, pero cada un tira para as súas raíces. Máis podeza, pero a verdade é que é un bo desexo. Susana, moitísimas gracias. Nada, gracias por este ratiño. Que xa fixeches moitas entrevistas moitas veces, pero eu quería a miña maneira conocerche un pouco máis, porque a verdade é que xa nos coñecemos de coincidir moitas veces, pero unha conversa así en profundidade nunca tivéramos. O sea que... Non. Bueno, pois calquera día por aí nalgúna carreira popular. Sí, no, bueno, pero eu vexoche pasar así e disme hasta logo, xa está. Eu o primeiro recordo que teño seu é dunha carreira popular en Vigo. Sí. Pero xa choveu. Coincidimos nunhas cantas, sí. Sí, xa choveu. Sí, a min é algo que me gusta e que cando me retire seguirei facendo, porque ao final é onde vives o ambientillo coa xente. Moi ben, Susana, pois moitísimas gracias. Gracias. Un placer. Vamos a equipar. A ver qué detalliño, Tiene buen tacto, Tiras moito de playa? Dame hasta vergoña, porque últimamente solo vou á playa para facer natación a aguas abertas. Esto está chulo, me encanta, Son chulas e son útiles. E esta é a cazola tamén de Galicia Calidade.